Ola, bo día. Son Mario Clavell, da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago. A nosa asociación ven dende o ano 1992 temos vencellamento co Camiño a Fisterra dende prácticamente o comenzo, non? Nos identificamos e sinalizamos despois con frechas amarelas ata que se puxeron os marcos de pedra a Camiño Santiago-Muxía, o que nós chamábamos, e agora chamase tamén, prolongación do Camiño a Fisterra, querendo suliñar que entendemos que o Camiño de Santiago remata en Santiago de Compostela e que outro é prolongación a Fisterra, ou a Fisterra-Muxía, inda que agora está, digamos, popularizándose a expresión Camiño a Fisterra. Implícitamente recoñece que é prolongación. Nós preferimos esa denominación máis nítida de prolongación a Fisterra. Vale, tenemos máis implicacións que logo direi. Pero é interesante saber que temos relativamente ben documentada a testemunha de 7 peregrinos, polo menos, do século XV que chegaron a Muxía Fisterra segundo os casos. Algúns deles curiosos como o bispo chamado Mártir de Armenia, Azerbaiyán, un nome semellante, que foi quen se atopou co Wagner, do que tamén no proxecto voso do MU incluir esa referencia. Outros destacan xa a doble vía, o percorrido Muxía-Fisterra ou viceversa, como algo vivo. Falan do pequeno santuario daquela, anterior ao que temos agora de Nosa Señora da Barca, mencionan a devoción ao Cristo de Fisterra e, polo tanto, repito, século XV, último tercio, dan por viva a Pedra da Valar, os costumes que chegaron ata nós, a devoción mariana e a devoción ao Cristo de Fisterra, en fin, por lo tanto, ben de longe, non é un invento de agora. Dalgún temos Jerónimo Münzer, por exemplo, que dá o itinerario indicando lugares por onde pasa. Outros é máis xenérico, algúns van de un comenzo polo camiño portugués do sur, Fisterra, logo Muxía e finalmente Santiago, ou outros que fan ao revés. Algúns só mencionan as vilas, o paso por Moraime, tan preto de Muxía e tan vencellado, non? O voso proxecto tamén. A nosa asociación, AGAX, ou Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, ten dende hai 20 anos, un albergue aberto todo o ano, agás este ano atípico que non o abrimos en todo o ano, agora temoslo pechado, en Corcubión, o albergue de San Roque, que é un albergue interesante porque está opcionado, ten a súa escolla no albergue de fórmula de albergue de donativo. Non hai tarifa, é cea compartida, con tertulia estupenda despois da cea, desayuno ao día seguinte, bo ambiente e donativo. Se lle explica ao peregrino cando chega que pode deixar a caixa que está ali á vista o que queira, se quere deixar algo. Por tanto, quero suliñar esa característica que posiciona a GAX e, por tanto, o seu albergue de San Roque nesa liña de camiño tradicional, sobrio,
costo ou gratuito para que non poda pagar e que permite peregrinos menos posibles e, por lo tanto, un camiño asequible para moitos, sobre todo para os que teñen longa distancia, no? Que non é 3 días, sino que veñen de máis lonxe e con prezos asequibles, bo ambiente implícitamente da acollida cristián, por lo tanto, con bendición da mesa, en fin, bo rollo. Que máis? Que máis? Nos promocionamos tamén xa nos anos 90 durante 3 veranos unha invitación colectiva a todos os medios e foros, de maneira que houve un cento de peregrinos algún deses anos que fixemos por etapas o Santiago Fisterra, pasando por Muxía, o Fisterra Muxía, agora xa se me confunde, non? E, por lo tanto, iniciamos a práctica do que agora é xa moi frecuente, ben sinalado, con mojóns e todo isto. Pois foi tamén unha primicia a que fixo a GACS organizando esas marchas colectivas. Recibíanos os concellos con música, con empanada, en fin, con boas paradas, acollida nos albergues municipais, non había apenas albergues municipais, non, polideportivos, quero dicir, albergues poucos había, se cadrou de Fisterra, pero daquela xa comezaron a haber tantos como atopamos agora. Por certo que no que levamos de ano 2020 foron, ou teñen sido, e na resta 2 bons meses de ano 2020, 4.075 peregrinos que chegaron a Fisterra. Algúns deles seguirían tamén a Muxía, e os que queren, repito, eso indica que mesmo neste ano de tanta baixada de peregrinos, o camiño a Fisterra segue aberto e segue chegando. Podedes imaginar que o ano pasado, se as cousas van ben, para o ano, e sobre todo o ano pasado chegaron, pois si é como o que pasa en Santiago, pois 10 veces máis, pero bueno, 4.075 este ano, camiño vivo. Moi ben, pois boa sorte ao proxecto do Dumbría Muxía, se o digo ben, que contade con a GACS como colaborador, en fin, do chollo. Bo día.